Benvidos a unha nova entrevista de Atlético TV, os acompañanos Álex Mene, benvido. Ola, que tal, gracias. Profesor, que ven a presentar aquí o seu libro Reserva Natural. Bueno, pois contanos un pouquiño como nace este libro. Pois o libro nace a partir dunha historia de cría de animais e a partir de aí artello toda unha historia para crear, digamos, unha novela que se sitúa en esa fronteira, difusa fronteira entre a realidade e a ficción, non? Un pouco que, como cotidianamente ou cada día nos, tamén ás veces situacións que se sitúan nesa mesma fronteira, non só entre realidade e ficción, sino tamén entre a loucura, no? E a cordura, no? Que ás veces non saben se as cousas realmente están pasando como ti crees que están pasando ou non. Bueno, fala dunha relación entre dos persoas con os seus amigos. Sí, sí, sí. Son feitos reais, son feitos ficticios? Vamos a ver, é todo ficticio, o que pasa é que en toda ficción o escritor vaise nutrir de datos reais. Sí que para escribir a novela investiguei un pouco sobre xente que cría animais, en este caso son cans, interesábame un pouco que fosen cans, primeiro porque é un animal máis accesible que outro tipo de animais máis exóticos e porque tiña ese elemento un tanto canino, un tanto salvaxe, no? Dos cans ladrando todo o tempo e esa banda sonora de fondo crea como unha inquedanza, no? Constante. Cal foi o que máis che custou a hora de escribir este libro? A verdade é que non me custou nada moito, no? Que foi bastante fluindo, con bastante comodidade todo. É a historia dunha relación, como te dis, dun home e dunha muller, e que van nunha viaxe á casa duns amigos del que forman parte do seu pasado, e cando chega ali ela se decata que nese pasado pasaron cousas moi importantes que aínda están condicionando o presente e o futuro, e ela se ve de súpeto no medio de algo que non sabía e ten que comezar a intentar discernir a mentira da verdade. É unha novela máis para adultos, máis juvenil? É para adultos, é para adultos. É unha novela para adultos, unha relación a 4 de adultos, onde sí que hai escenas máis propias da novela de adultos, non? Hai relacións amorosas, sexuais, hai ese componente un tanto a través dos cans e de todo ese universo máis propio das novelas de terror ou de suspense. O sea, que mestura un pouco xéneros, non? Sí, sí, totalmente un pastiche. Diríamos que casi unha Pulp Fiction rural e é puro unha novela serie B, digamos. É o primeiro traballo que publicas, pode ser, non? No, é a novena novela individual e logo teño 3 ou 4 colectivas, pero esta creo que é a novena novela individual. E esta foi no Gonzalo Torrente Ballester, no Premio Gonzalo Torrente Ballester do ano, creo, se non me equivoco, 2023, foi unha desas 10 novelas que van á final. Sabes que hai como uns lectores previos que seleccionan por puntuación as 10 novelas que van ao xurado e o xurado escolle o Premio Gonzalo Torrente Ballester e esta foi unha desas 10 novelas, no? que foi o xurado. É moi diferente ao resto do que escribiches ou máis ou menos vai todo, non? Cada novela é moi diferente, cada novela é un universo diferente, evidentemente o lector sí que atopará, ou a lectora atopará puntos en común seguramente do universo que forma parte de min como escritor, pero non ten nada que ver. Cada novela é un proxecto diferente, unha historia diferente. Bueno, na tua labor como profesor, traballas con rapaces de instituto, facendo historias no medio audiovisual. Canto diso acaba como unha ideas de historias? Canto diso vai permeando no... A verdade é que non che podo dicir, pero imagino que se produce, como te dixo, unha especie de capilarización ou de permeabilidade constante de un lado para outro, non? E como reflexión, é dicir, eu como novelista, como un traballo individual, sí que o fago. Como profesor, cada vez é máis difícil facer proxectos comuns, é dicir, non sei se é tamén unha deriva da sociedade, pero hai anos
había moito máis entusiasmo no alumnado e era moito máis fácil doado traballar en equipo e cada vez é un pouco máis difícil, non? Imagino que tamén un pouco polo contexto social, esta individualización que parece que nos está levando por diante a todos, imagino que ten tamén conexión coa nova era digital, as redes sociais e todas estas cousas, non? Bueno, xa para rematar, hai algunha idea xa da 10ª novela ou... Sí, xa, en canto acabo un proxecto, xa comezo con outro. É o único xeito, digamos, de olvidar o proxecto anterior. Tens que pensar que un escritor igual está 6 meses ou un ano cunha historia que está na túa cabeza. Entón, sufres unha disociación, non? E cando acabas, de repente, hai un período de do, porque tens que abandonar esa xente que estivo contigo tantos meses, entón a única forma de superalo é comezar a escribir outra novela. Pois nada, estaremos atentos. Moitas grazas por vir ata aquí, Álex. Gracias a vos. E vemos na seguinte entrevista de Atlántico Tube. Moitísimas grazas.